Nos últimos meses, o Concello de Ribeira reuniuse coa comunidade educativa do municipio para analizar as súas principais inquedanzas e necesidades. Unha das máis destacadas será a de contar cunha nova escola infantil pública, xa que actualmente hai lista de agarda na municipal. Necesitamos unha segunda escola pública por parte da Xunta, comprometeronse a facela nas eleccións e agora vemos que incumpren ese compromiso. Pero o que é máis sangrante é que non queren cumplir con ese compromiso por mero partidismo, para facerlle dano á poboación de Ribeira, porque estamos sabendo que agora mesmo van a ter que devolver 22 millóns de euros pola negativa a construir escolas infantís públicas. Ademais, a construción dunha nova escola demandan á Xunta que asuma a xestión da gardería municipal, que supón un custo de máis de medio millón de euros anuais ao Concello. O Concello de Ribeira lle demandaba no pleno de setembro a construción dunha nova escola infantil pública no Concello de Ribeira e, ademais, que asumira a escola infantil pública municipal da que Ribeira está facendo o maior parte da financiación, non? Quero lembrar que o Concello de Ribeira gasta cada ano, ou inviste, mellor dito, cada ano, 550.000 euros na escola infantil municipal, que temos a teigada de rapaces e de rapazas, que non hai sitio para máis,